Pois boas tardes, benvidas e benvidos a Ferrol Rebelde, 100 anos de historia obreira. Hoxe imos facer un paseo polo espazo e polo tempo, imos movernos por rúas de Ferrol que coñecedes de sobras e imos escoitar un pouco o que eses lugares e o que algúns deses edificios teñen que contarnos en relación á historia obreira desta cidade. Fronte ao Ferrol Baleiro, que vemos ás veces, o Ferrol vivo, efervescente, revolucionario e de vanguarda, que tamén foi. Os protagonistas desta pequena viaxe que imos a facer son os veciños e veciñas, obreiros e obreiras de Ferrol, que puxaron o seu tempo e que puxaron o seu corpo, en ocasións, literalmente, para que vivamos mellor, con dignidade e con xustiza. Bueno, veredes que é un paseo para o coñecemento, pero tamén para as emocións, é que fronte a un rexime como foi o franquista aquí no 10 de marzo que agocha e que silencia, o que imos facer hoxe é intentar retomar as comunicacións coa xeración do 72 e coas cinco xeracións obreiras que a precederon. Comezamos. A historia de Ferrol está en íntima relación co mundo do traballo. Nesta ría, na ría de Ferrol, se construíron barcos dende as súas orixes. Hai constancia documental que había aquí carpinterías de ribeira incluso dende o século XIV. Pero é a mediados do século XVIII cando os primeiros Borbóns apostan de forma definitiva pola construción da maior obra con función militar construída ata entón. É a maior obra porque construen un real estaleiro, pero un estaleiro de grandísimas dimensións con capacidade para construir 12 navíos da época ao mesmo tempo. Construir tamén un arsenal militar, a defensa da ría e a defensa dos diferentes núcleos poboacionais e incluso a construción dunha nova cidade ou dun novo barrio habitacional. A mediados do século XVIII, cando esta pequena vila mariñeira, que escasamente a principios do século XVIII tería en torno a 200 habitantes e que habitarían aquí neste barrio do Ferrol Vello, e como a finais dese mesmo século chega a haber máis de 20.000 habitantes. Pero non todos estes traballadores tiñan os mesmos dereitos, as mesmas condicións de traballo, os mesmos salarios e a mesma formación. Ademais destas diferencias laborais e salariais, tamén debemos engadir os diferentes fluxos de traballo que vai haber ao longo da historia. No século XVIII é un século de máxima actividade. Pero xa no século XIX cae a actividade da construción naval e a comezos do século XX, coa xestión da Sociedade Española de Construción Naval e a construción dos primeiros acorazados, volve a haber outro repunte para volver a decaer na Guerra Civil e na posguerra. E así todos estes fluxos de traballo van a continuar ao longo da historia e van a marcar o mundo laboral principal, principalmente de Ferrol. La jornada legal de las 8 horas significa, ante todo, la colocación inmediata de los obreros hoy parados, calculando que estos representan la mitad o las 2/3 partes de los que tienen trabajo, pues los ocupados actualmente trabajan 12, 14 y más horas diarias. Significa un cambio total en la vida del obrero, que dispondrá de 8 horas diarias para atender a su familia, para instruirse y organizarse, y de otras 8 para descansar. Trabajadores del Ferrol,
Si no queréis desdecir del nombre de obreros con que os honráis, es preciso abandonéis hoy el trabajo y concurráis a nuestro lado, honrando nuestra bandera que trémola en el aire con el lema de emancipación del asalariado. Os aguardamos con los deseos propios de aquel sediento que espera calmar sus angustias ansias. A la 1 y a las 8 en la Federación Plazuela de las Angustias, número 4. ¡Viva la jornada de 8 horas! 1 de mayo de 1891. Pois aquí esta porta do dique do Arsenal foi un dos lugares importantes na historia do movemento obreiro en Ferrol. Na altura en que estaba por un lado moi separado o Arsenal e por outro lado o Estaleiro, pois o 23 de setembro de 1899 houve aquí un conflito de bastante importancia. É un conflito que viña de tempo anterior porque había ameazas de despidos, entón a xente estaba moi inquieta, houbera polémicas a nivel municipal, e entón, ese día, o 23 de setembro, o que hai unha movilización de xente que están salindo os obreiros de traballar, pero fora tamén están as mulleres, e todos se xuntan e se concentran e declaran a folga para protestar en contra desos despidos. E entón, aí, ademais, hai un enfrentamento forte coas forzas de orden público, que viñan de un pouco diante de algo que daquela non era normal, que era concentracións de xente, movilizacións de tanta forza. Entón hai un enfrentamento violento, dicen que as mulleres levaban nos mandilóns pedras para guindarlle aos policías, hai un enfrentamento forte e iso marca un momento importante na conflito obreira en Ferrol, porque ademais tamén son as primeiras imaxes fotográficas que hai daquela historia, non? Se plasma por primeira vez o movemento obreiro nunhas fotos nas que se ven esas masas concentradas diante da porta. E iso é a expresión de algo que viña de atrás, da década de 1870, cando se tiñan formado os primeiros sindicatos, se publicara o Xornal del Trabajo, e era porque era esa, digamos, a plasmación de que as inquedanzas da clase traballadora de Ferrol, que tiña problemas de impagos e outros problemas graves, pois conectan con un momento que se está dando a nivel internacional, que é o internacionalismo, o socialismo en todas as vertentes, e se plasman esas organizacións que a partir desa época se van a desenvolver primeiro con a influencia republicana, logo anarquista e finalmente na década de 1890, cando estamos falando deste conflito, con unha influencia moi forte do socialismo que viña ademais apoiado por un feito que era o de que o líder do socialismo a nivel estatal era Pablo Iglesias, que era ferrolán e que estivo nesa década en tres ocasións na cidade de Ferrol dando mítins e contribuiu a que o movemento obreiro en Ferrol pues, tivera un forte componente socialista. Bueno, pois esta é a Rúa da Madalena, que é unha rúa que, sendo do centro da cidade, pouco a pouco tamén foi formando parte da historia do movemento obreiro. Porque aquí, pouco a pouco, foron aparecendo locais que estaban moi ligados ao sindicalismo local. Nunha destas casas, eu non sei exactamente cual, antes da Segunda República, pouco antes, estaba o local da CNT. E, ademais, ese é un local que debía ser moi barato, tal, porque cando a CNT marchou e foi para a Rúa María, o colleu o Partido Comunista. E por aquí tamén había unha loxa masónica, o sea que xa había, era un sitio, digamos, moi significativo, porque é eso, cerca da Constructora, cerca dos Estaleiros, igual que tamén o barrio de Esteiro. Pero a Rúa Madalena era unha rúa que pouco a pouco foi collendo importancia. E iso é importante porque en tempos estivo un pouco vetada para a clase traballadora, porque eran eso, rúas señoriais, onde vivían comerciantes, os marinos, pero pouco a pouco tamén a clase traballadora foi collendo forza neles.
Despois, ali, pois, máis adiante, tamén estivo o local do Ateneo Obrero Sindicalista, que se formou cara a 1913, e que era un local na cidade que tiña unha maioría socialista, pois o Ateneo Obrero Sindicalista non era un Ateneo, como os entendemos, sino que era un local onde as sociedades obreiras anarquistas se reunían e, a partir de ali, desenvolvían a súa actividade. Ese local, pois, funcionou durante algúns anos, no número 166 desta rúa, e ali foi onde tamén se preparou o Congreso da Paz de 1915, que foi un congreso que se organizou desde Ferrol coa idea un pouco tópica de parar a Primeira Guerra Mundial. A idea era promover entre a clase traballadora de todo o mundo unha folga xeral que conseguira parar a guerra, algo que evidentemente non foi posible, porque non había capacidade, as sociedades obreiras dos países en guerra non podían vir ao Congreso, o propio goberno impediu que se celebrara o Congreso e que tivo que facerse un pouco clandestinamente, porque foi prohibido. Pero, sin embargo, sí que serviu ese Congreso para relanzar a actividade sindical e foi, para algúns autores, moi importante no relanzamento da CNT na historia desta organización. E eu creo que era nese edificio que fai esquina, aí onde estaba ese Ateneo Obrero Sindicalista, onde se fixera as sesións clandestinas dese Congreso. Pois, a celebración do Congreso da Paz neste edificio, ao final, o que é representativo de como o movemento obreiro collera un pulo tremendo naquela altura. A partir do arrendamento dos estaleiros á Sociedade Española de Construcción Naval, pois hai unha nova dinámica de conflictividade, hai un montón de liortas porque a empresa privada imprime outro ritmo de traballo, os abusos dos mestres, e entón, a partir daquela, o movemento obreiro cobra aínda máis forza. E entón, eu creo que eso marca unha nova etapa no movemento obreiro en Ferrol. Bueno, nos atopamos agora noutro punto importante, moi importante, diría eu, deste roteiro. Isto era o Centro Obreiro de Cultura. Este edificio, evidentemente, non era o mesmo, era un edificio anterior. Hoxe vedes que está así nun estado de abandono que é moi triste, tendo en conta o que este edificio foi. Un Centro Obreiro de Cultura, como o seu propio nome indica, era para levar a cultura á clase traballadora, que desde sempre foi a que concentrou maiores niveles de analfabetismo. É curioso que este centro, que se fundou en 1911, fora a iniciativa de traballadores do Asteleiro que decidiron crear un centro onde especialmente importante era a biblioteca, que podemos ver aquí. Vedes o número de volúmenes moi importantes para o momento, se calcula máis ou menos en 10.000 volúmes, e foi tan importante que chegou a ser biblioteca pública da cidade, a biblioteca municipal, entre o ano 15 e o ano 36, que sabedes que é o ano que comeza a Guerra Civil, foi a biblioteca de Ferrol. Bueno, por que asociamos sempre o movemento obreiro con exixencia de melloras salariais, laborais, folgas, manifestacións, en definitiva, con algo que solamente ten que ver co mundo do traballo? Hai algo que está detrás e que é tan importante como a reivindicación salarial e laboral, que é o acceso á cultura, especialmente a alfabetización, en momentos onde había tal nivel de analfabetos en España que condicionaban o desenvolvemento do país, pero tamén o desenvolvemento individual. Así que ese interés pola cultura, por aprender a ler, por ter acceso á poesía, á literatura, por ver representacións de teatro, por saber, había unha ansia de saber, especialmente porque en Galicia sempre se conta que os emigrantes, cando marchaban, marchaban nun nivel de analfabetismo tal que cando xuntaban cartos para a súa aldea, o que facían era facer unha escola. Por que sería? Porque sabían que o analfabetismo condiciona a sorte que podes ter na vida, non? O movemento obreiro incidía especialmente en que canto máis analfabeto, máis van abusar de ti, máis explotación. Canta maior é a preparación da persoa, máis pode defender os seus dereitos. Entón, en este sentido, no que temos que entender esta parada. E de onde sacaban os obreiros tempo?
Pois é unha boa pregunta, porque as xornadas eran moi longas, pero precisamente o seu interese facía que entre eles tamén hubiera intercambio de libros cando aprendían a ler nos tempos de descanso. Contase que en Esteiro era moi habitual ver un tallo diante das casas e os traballadores, pois en tempos libres, que eran poucos, aproveitaban para ler. E que sucedeu cos libros que había aquí dentro? Instrucción reservada número 1, firmada polo General Mola o 25 de maio de 1936. Se tendrá en cuenta que la acción ha de ser en extremo violenta para reducir lo antes posible al enemigo, que es fuerte y bien organizado. Desde luego serán encarcelados todos los directivos de los partidos políticos, sociedades o sindicatos no afectos al movimiento, aplicándoles castigos ejemplares. 19 de xullo de 1936, General Mola. Hay que sembrar el terror, hay que dejar la sensación de dominio, eliminando sin escrúpulos ni vacilación a todos los que no piensen como nosotros. Amada García Rodríguez, 28 anos, de Mugardos, militante do Partido Comunista. Antonio Aitor Canizo, de 57 anos, carpinteiro e concelleiro en Mugardos. Jaime González Pérez, de 31 anos, empregado de farmacia, das Juventudes Socialistas, de Ares. Germán López García, 50 anos, pescador, da UGT, de Redes, Ares. José María Montero Martínez, de 39 anos, albanel e sepultureiro, do Partido Comunista, de Mugardos. Ramón Rodríguez López, de 38 anos, labrador, da UGT, de Redes, Ares. Ángel Oldós Gelpi, de 50 anos, comerciante, de Izquierda Republicana, de Mugardos. Juan José Teijeiro Leira, 42 anos, pescador, do Partido Comunista, de Mugardos. Antonio Saavedra López, de 31 anos, hosteleiro, do Partido Socialista, de Ares. Estamos no patio traseiro do Castelo de San Felipe, no patio do Arnabeque, que era o lugar das execucións durante un período moi longo que non rematou hasta 1950. Este castelo era unha batería, foi fundamental ao fin artilleiro, pero tiña a función tamén carceraria e, desgraciadamente, tamén a función de executar a xente condenada pola justicia militar. Este espacio que nos diriximos ven ser semellante ao que foi durante todo ese período, pero a diferencia fundamental, deixando aparte os elementos que se puxeron posteriormente, é que había un tabique de madeira, de tablóns moi gruesos, que chegaba máis ou menos aos 2 metros de altura, para evitar que os membros do pelotón de fusilamiento se viran afectados polo posible rebote das balas. Aquí temos, por exemplo, unha muestra de como disparaba máis arriba desa altura dese muro que veño a indicar, dese falso muro de madeira, e máis arriba se ven muro de madeira suxeito por estes ferros que están aquí. Como cárcere, San Felipe foi sempre cárcere porque toda a institución militar ten unha dependencia que serve como calabozo. Ahora, hai momentos determinados que nun territorio como ferrolano, tan pioneiro en relación ao movimento obreiro,
que fueron fundamentales para entender la función carcelaria de este recinto, ¿no? Hay una inicial importante, que o levantamento cantonal de octubre de 1872, que aquí llegó a haber 300 presos republicanos federais. Después, cuando se produce o cuando el movimiento obrero decide combater las medidas dereitistas del gobierno de Acedo y del Partido Radical en el año 34, con un levantamiento en Ferrol que sabemos todos que costó 3 muertos entre la masa proletaria, aquí llegó a haber 200 presos aproximadamente entre octubre y noviembre de 34. Y después, desgraciadamente también, a partir de la sublevación militar fascista de xullo de 36, hay un periodo muy, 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 no que este centro está, bueno, a rebordar. Las ejecuciones llevaron, y esta situación carcelaria, a que San Felipe ficara en la memoria popular como o lugar por autonomía de la represión. Fue así, pero no fue así. Hay lugares, desgraciadamente, en la comarca, nominadamente, el antiguo cementerio de Canido y el cementerio de Serantes, donde el número de ejecuciones, repito, tristemente, fue superior. A los nombres que antes cité, que son 9 personas, 8 ejecutadas el 27 de janeiro del 38 y otra ejecutada del mismo Consejo de Guerra, ejecutada en octubre de ese mismo año, teñen a importancia de que reflite y recolle muy bien a quién querían eliminar los sublevados, a quién querían reprimir los sublevados. Ese movimiento obrero, por un lado, estamos viendo trabajadores, pescador, carpintero, labrador, o un hombre que tenía un bar en Ares, por ejemplo, y estamos viendo, a propósito, indique a su afiliación sindical y política claramente de izquierdas, ¿no? O objetivo que teñen los sublevados en aquel momento, decapitar todo tipo de resistencia, eliminar todo tipo de disidencia y, desgraciadamente, para varias generaciones, entre las que me incluyo, claro, esa situación represiva se manifestó en 1936, todo el tiempo que el franquismo duró y ainda más. Esteiro, nos anos 40, na inmediata posguerra, era o barrio obreiro por antonomasia no Ferrol, na cidade, sobre todo dende os primeiros anos, a metade do século XVIII, cando algúns gremios trasladáronse ao barrio a vivir aquí. Logo, cando a Constructora Naval, a Sociedade Española da Construcción Naval, quedouse co estaleiro, pois se intensificou a proletarización do barrio. Aquí situáronse, pois, era o espacio de sociabilidade dos traballadores, donde tiñan os seus círculos obreiros, tanto republicanos como socialistas, anarcosindicalistas e mesmo comunistas. Un dos feitos dos anos 40 que reflicte o carácter de loita e a tradición de loita dos traballadores do Esteleiro de Bazán ocurre a mitade dos 40 coa chamada folga do aceite, non? As dificultades económicas e as malas colleitas forzan unha reducción nas cartillas de racionamiento e, no caso concreto, dos traballadores de Bazán vense reducidos a cuota de aceite que recibían de medio litro a un cuarto de litro. Eso xenera un descontento social dentro do asteleiro que provoca un estallido espontáneo de loita e de folga.
Durante varios días, varios milleiros de traballadores declaranse en folga, loitan por recuperar o medio litro de aceite que recibían cada familia, non? As consecuencias que tivo a folga para o conxunto dos traballadores ferrolanos e para as loitas posteriores son moi importantes, porque a pesar de que o esteleiro quedou desarticulado socialmente, sin embargo, os novos traballadores que entraron a traballar ao longo da década dos 40 conectaron con algúns dos vellos militantes que viñan da Guerra Civil e que tiñan participado de alguna maneira na folga do aceite. E, sobre todo, nos anos 50, o cambio de estrategia do Partido Comunista co fracaso da guerrilla, que xa a dirección do partido veu que era imposible unha vitoria militar vía guerrilleira contra a dictadura e que as potencias aliadas vencedoras de Hitler e dos fascismos non ían a hacer nada para acabar co réxime de Franco, o Partido Comunista cambia de estrategia e pasa de convertir o frente da loita contra a ditadura nos montes e na loita guerrilleira a convertir as factorías no novo escenario de loita contra a dictadura e a clase obreira na punta de lanza no exército de esa nova loita sociolaboral e política. E para elo, o Partido Comunista necesitaba ter organizacións estables nas factorías. E esas organizacións estables foron as células que comenzaron, no caso de Bazán, os traballadores que tiñan participado na folga do aceite, cos que viñan da Guerra Civil, e tamén cos novos traballadores que se iban incorporando ao traballo na factoría. E eso, nos anos 50, cando crece o crecemento productivo obliga a ter máis man de obra, vai a permitir que surdira unha primeira xeración de cuadros e dirixentes que serán os que formen as comisións obreiras e que fan que o Partido Comunista no ano 60, teña xa máis de 100 militantes no conxunto do esteleiro, en casi todos os talleres e seccións da factoría naval. A partir de aí, o movemento obreiro se recupera e vai a protagonizar algunhas, no caso concreto de Bazán, e na miña opinión como historiador, algunhas das máis importantes e intensas loitas sociolaborais e políticas que protagonizou a clase obreira na historia contemporánea de España, non só de Ferrol. Bueno, pois esta é unha foto que, bueno, está posto que é o de marzo do 72, pero realmente está feita no o día 9. Este de aquí é o meu pai, este é Moncho Capotillo. Bueno, claro, estes días, para min que era unha nena pequena, pois supuseron pois ter pois moito medo que levaran ao meu pai, moito medo de que o mataran, moito medo por parte da miña familia, pois porque todos estaban involucrados, moito medo de que viñeran a buscar a casa e o levaran preso, porque daquela se sabía que había moitas torturas, que a xente os torturaban e a xente lles metía unhas palizas estupendas, entón, pois claro, era terrible. Eu recordo na miña casa, detrás da porta, cada vez que chamaban o timbre, esperando por si viña a policía, porque eu quería sair a pegarlle á policía para que non levaran o meu pai.
da causa risa, porque que vai facer unha nena, pero bueno, eu vivi así, foi o que eu sentín. Na miña casa sempre se falou de todo isto, en baixinho, moi baixinho, pero sempre se falou de todo isto, e eu ora moito máis alto, e claro, pois eu falo a miña filla, aos meus sobrinhos, e, bueno, e miñas irmás tamén falan do tema, e tratamos, por lo menos tratamos, de que aprendan para que todo isto pois, non se volva primeiro a repetir e despois pois, que aprendan tamén a loitar pois, polo que eles consideran que debe de pasar. Eu, claro, non sei, Sari, onde andaba daquela? Andaba xa na roxería aquela... Bueno, eu sí, era entón militante xa do UPC e sabía, e o do 9, que realmente pois foi bastante complicado, que vos botaron da factoría a policía. Eu sabía todo eso, pero lóxicamente eu amañando 10, bueno, pois iba a traballar como calquera día porque eu non tiña vínculos con Bazán e bueno, mesmo non tiña previsto vida. Entón sorprendeume unha cousa que cando iba a pechar a ventá, me parece para irme a traballar da habitación, vexo que a carnicería caía en frente de casa, entón abrían moi pronto as tendas e as carnicerías, estaban baixando a persiana. Entón é que xa os piquetes viñeran pedindo que se pechara todo, que o comercio tal, entón xa baixei, lóxicamente as pías estaban cortadas, non se podía pasar, xa non fun a traballar, porque era imposible ir pasar polas pías, nos vimos a Ferrol. Eu, eso para min é unha experiencia que nunca olvidarei, vin a Amador morto no sanatorio que os traballadores o levaron, o sea, xa como puderon, porque hasta o sanatorio, pero xa non entrou un sanatorio porque estaba morto. Mentras o xuiz non chegou, non se pudo levantar o cadáver. Logo, entón, eso foi para mí unha experiencia, unha angustia, unha impotencia, e a partir de aí, pois xa, bueno, Ferrol foi tomado por as forzas do orden, do orden, é un dicir. realmente a brigada esta de Valladolid que veo e tal, armada hasta os dentes, se patrullou todo o día en Ferrol. Ahora, Ferrol foi unha cidade totalmente pechada, foi unha forga política xeral, total e absoluto. Ferrol non tivo actividade ninguna nese día, eso dou fé, porque eu recorri nas ruas de Ferrol e Ferrol estaba totalmente pechado, todos os comercios, toda actividade. Claro, bueno, eu polo que me contaba a miña familia, a miña nai, tamén traballaba na Bazán. E claro, estábamos melloros de dentro que a cidadanía fora, porque dentro había un corpo social importante, había unidade de acción absoluta, éramos 5.000 non sei cantos, e claro, o día 9, o día 8, o día 7, estábamos pelexando, pero era unha pelexa doble que hai que interpretarlo como realmente foi contra a dictadura, por mellores condicións de vida. Os convenios de Bazán eran convenios integrais para que a sociedade mellorara no seu conxunto. Éramos un referente para o movimento social fora, porque as empresas miraban para nós. E claro, pois era un conxunto de cousas. Eu recordo que sería de min agora se non vivira o día 9, o día 8, o día 10, o día 11, o día 12. Foi unha escola. Foi unha escola extraordinaria. Eu creo que o que aconteceu este tempo con estas persoas de aquí e as familias logra que se dé un paso de xigante en conquerir libertades sindicales, políticas, ainda que algúns, unhos de unha maneira e outros de outra, fomos frustrándonos a medida que esa transformación épica e teórica, pois na práctica, xa ves, eu me tomei en serio aquel argumento que había que ter un convenio de factoría. Montamos, claro, Martín Villa me dixo que non, se transforma, se acontece todo eso, e máis adiante non logramos nunca convenio de factoría porque os demais que me ilustraron en isto me dixeron que tampouco. Efectivamente, nace tamén un sindicalismo máis galego gracias a aqueles argumentos que se esgrimían, non? Bueno, eu realmente vivino desde marzo como un antes e un despois. A mí me marcou, eu penso que me ligou a Ferrol. Eu viña a Ferrol transitoriamente porque a Mariña castigou o que entón era o meu mozo, que despois foi o meu marido e pai da miña filla. E realmente pois, era unha cosa transitoria, ia estar uns anos, non sabía exactamente canto. Pois Ferrol me xuntou a Ferrol para toda a vida. Porque realmente os primeiros días, despois do 10 de marzo, que coincido con Tellado, que
había, o sea, había centos, porque pienso que llegaron a, o por lo menos cerca de centos de personas presas, totalmente descabezado o movimiento obreiro, realmente, pero digamos, gente más nova que estábamos fuera, pues continuamos que no se notara que estaban dentro de la cárcel, precisamente para también desmentir las mentiras que eran los responsables. Exactamente. Entonces, o sea, un trabajo feroz, un trabajo tal, y realmente disfrutábamos de certa, porque la policía estaba tan centrada en deter, porque era cada día decían, o sea, nos enterábamos, detuvieron a no sé quién, detuvieron a no sé cuántos, porque andaban fugidos, haciendo reuniones en tal. Fue un tiempo muy duro, pero muy ilusionante. Sí, eso, o sea, eso, bueno, a mí no sentido de que, bueno, como decía antes, ¿no? Hubo un antes o un después, totalmente. Sí, para mí, realmente, bueno, pues, yo pienso que, aquí estoy. Que fue para todos, un antes y un después. Eu, a lembranza que teño daquel Ferrol, ao que chegara un meses antes, seis ou sete meses antes, é dun lugar moi solidario. E despois a miña experiencia, esta triste experiencia, confirmoume a idea que tiña previa de Ferrol. Non sabíamos aquel día, máis ben Moncho Reboiras, sabía que podía acontecer algo serio, e entón el saía de tanto en tanto pola tarde, pola noite xa, a ver, tiña unha cita de seguranza, ¿no? E cando foi a terceira vez, cando regresou, dixo, mira, temos que recoller, porque fallaron as citas e entón é que pasa algo. E entón nos estábamos facendo panfletos para levar a Ponte de García Rodríguez, as empresas auxiliares da Ponte de García Rodríguez. E o compañeiro que estaba con nós, que era un home así dunha serenidade realmente moi impresionante, dixo, va, ainda que haxa un problema, podemos acabar cos panfletos e recollemos todos tan tranquilamente despois e tal. Estábamos traballando cunha vietnamita que, entre outras peculiaridades, tiña de que manchaba todo, manchaba moitísimo con tinta. Non, Moncho insistiu en que recollésemos e efectivamente recollemos e fun fechar o portal, que era destes portais de dúas portas, e vin cando fechaba a primeira, daquelas portas moi gordas, vin cando fechaba a primeira que había, pasaban dous individuos que polo aspecto exterior pues, parecían da secreta, que era como se chamaba. E eran, ademais, o que pasa é que por non alarmar os compañeiros, cando subín non o dixen. E a pesar de que tiñamos a idea de que podía pasar algo e a pesar de que eu vira estes dous individuos que non comenté cos compañeiros, pois nada, fomos para a cama tan tranquilos. E en ese momento, xusto 10 minutos máis tarde, xa sentimos ruidos no exterior, asomámonos á xanela e vimos que estábamos rodeados pola policía, por lo tal decidimos escapar pola porta das traseiras, que era unha porta que levaba a un patio de luces, que era un patio de luces común, a varios edificios. E Moncho escapou por un lugar que estaba máis ou menos deshabitado para subir a unha casa e que entrou pola claraboya, nesa outra casa, e iso foi tremendo porque cortou un brazo e foi ese corte e ese sangue o que fixo que o localizase a policía posteriormente. E como que significou isto para, máis que para mí personalmente, que foi lógicamente unha cosa en extremo dolorosa, o que é importante, para, creo eu, é o que pasou posteriormente en Galiza, porque temos que estar, darnos conta que hubo moitísimas cosas importantes naquel ano, por exemplo, o asesinato daqueles antifranquistas que fusilou Franco, os últimos fusilados, xente de ETA e do FRAP, os últimos antifranquistas, a morte do dictador, e despois nos, a UPG, tivo moitísima xente detida, penso que en total unhas 42 persoas presas. Entón, nós non éramos un partido inmenso e o peso de 42 persoas con responsabilidades políticas realmente era un golpe forte. Entón, dixemos, carambas, a ver como nos recuperamos disto, porque isto é un golpe forte, un morto e tanta xente torturada e detida. Pois, a verdade é que non foi así. De inmediato, o nacionalismo daqueles anos comezou a crecer
o prestigio que gañou o nacionalismo foi moi grande naqueles anos, realmente moi grande. Moita xente quiso entón integrarse na loita nacionalista e na loita antifranquista e na loita obreira de tintes de carácter nacionalista. E creemos que nunca é bon, a represión nunca é boa, non digamos cando hai mortes, mas non foi en absoluto nada que contribuíse a eliminar o nacionalismo como mellor esperaban eles, sino ben o contrario, afirmou uno e alargou a súa base social. Bueno, pois hasta aquí este paseo e rematamos onde comezamos. Antes de despedirnos, vou vos pedir que imaginedes un momento o 14 de abril de 1931. Aquí estaría José López Bouza, un veciño moi coñecido e moi querido aquí en Ferrol, anarquista, logo republicano, unha persoa moi implicada para dar o seu discurso de benvida á Segunda República, aquí a Ferrol. Non é capaz de chegar á casa consistorial que estaba ali, porque hai centos de persoas que están enchendo aquí este cantón e que lle impiden o seu paso hasta ali. Escolle entón dar ese discurso desde aquí, desde o palco da música, un lugar cun significado moi especial para él, porque seu pai, Evaristo López, forxador e obreiro, fora quen fixera as reixas que pechaban este espazo. O fillo do obreiro, arengando tamén as masas obreiras aquí en Ferrol. A memoria importa. Fai que se transformen os lugares, conéctanos con outras persoas, tamén cas que xa non están aquí, e fainos estar de outra maneira no mundo e tamén aquí en Ferrol. 43 anos despois do 1975, temos o dereito a coñecer e o deber de recordar. Así que nada máis, que longa vida ao Ferrol da Rebeldía e moitas grazas.